cando naceu en min o interese por escribir e o interese por escribir en galego. E no meu caso é moi complexo, é difícil de contestar a esa pregunta. Eu sei cando pensei que me gustaría chegar a escribir, e foi un día que na escola a mestra mandounos facer unha redacción, penso que foi a única que nos mandou facer en moitos anos. Ali aparecía unha frase que a maestra engalloulouna moito, gustoulle. Decía: os campos de trigo parécense ás ondas do mar. E claro, a frase era, como se pode comprender, moi tonta, moi inexpresiva incluso. Pero a partir de entonces ela díxome: ti tiñas que ser escritora, se foses rica serías escritora, se estudases serías escritora, ti un día ainda tiñas que ser escritora. Sempre andaba con esa teima. Entonces a mí meteuseme na cabeza que tiña case a obriga de ser escritora. Bueno, ela non se dira conta de que esa frase realmente, e eu pensei no moitísimo despois, tiña algo que ten moito que ver coa poesía, que quizás explique moitas cousas da miña poesía tamén e da poesía en xeral. E que o mérito estaba en que eu nunca vira o mar. De maneira que a poesía, efectivamente, pódese decir que ás veces trata de recordar o que nunca se viu. E iso estaba ali. Pero claro, aquela frase eu dixena en castelán. Agora mesmo non sei en que bola dixen, me parece que a dixen en galego. Pero naquela ocasión eu dixena en castelán, claro. Por qué? Porque aquela mestra que era de León falaba castelán na escola. E non porque fora de León, falaba castelán na escola porque as mestras tiñan a obriga de falar en castelán na escola. E os rapaces tamén, pero falábamos en galego, porque non nos atrevíamos a falar en castelán. Entón, naturalmente, se eu pensaba en ser escritora en castelán. Outra cousa é que despois había outras linguas que me falaban a min e que me falaban en galego sempre. E era a lingua de meu pai cantando as súas coplas, a lingua das ovellas, a lingua das vacas, a lingua das nubes, a lingua das cereixas, a lingua do prado, da erva recén segada, os buxos que cheiraban que era unha maravilla. Todo me falaba en galego. Pero claro, o meu galego non servía nin para ir ao dentista, nin servía para ir á carnicería, logo non servía para escribir, evidentemente. Así que eu seguía pensando que se fora escritora algún día, cousa imposible, tería que escribir en castelán. Isto confirmaronmo cando, por fin, de casualidade, pois cheguei a un colexio de monxas e, efectivamente, comprobei que a miña lingua non servía. Non servía porque se rían dela as fillas da cidade, as fillas dos médicos, as fillas da xente de ben. Entonces eu dime moita prisa en aprender o castelán porque me interesaba para salir do paso rapidamente, e aprendino ben, e falaba ben, e ganei o concurso de Coca-Cola non sei de que ano, pero eu tiña uns 14 aniños. Era un concurso a un conto escrito en castelán, como debía ser, entre comillas, claro. Dali pasei á universidade onde a xente empezou a falar galego cando non lle correspondía, porque eran xente dun grupo cultural ou dun grupo social que nacera falando castelán, e a min aquilo molestábame bastante. Dinme conta de que me empezaba a molestar. Non sei por que, eu tiña que me alegrar moito, porque estaba moi ben que a xente que nunca falara galego falase galego, non? Pero a min dábame moita rabia aquilo. E normalmente cando me falaban en galego eu contestaba en castelán. Mentras que a min gustábame moito, por suposto, chegar á miña aldea e falar en castelán. Eu levo con moito orgullo que a xente da aldea sempre me decía: non te esqueces desto, ti sigues falando como a nós, etcétera, etcétera. Non, claro que non me esquecía, como me iba a esquecer. Pero eu sabía que había dous mundos. Un mundo en que se falaba galego e que debía estar representado polo galego, e un mundo en que se falaba castelán e que debía estar representado polo castelán. Chego a Madrid, tiña eu por entonces 23 anos, entonces marco distancias xa. Vexo as cousas moito máis de lonxe, empezo a facer crítica e empézame a dar máis rabia aínda que antes escoitar como se fala galego na televisión con un acento castelán. Dame moitísima rabia oír como meu pai di: eses sí que falan ben, referíndose aos locutores da televisión galega. Tardo moitos anos, moitos, en perder esa especie de resentimento, porque non é máis que eso, porque efectivamente eu tiña que me alegrar de que todo isto pasara, en perder ese resentimento. De todas formas,
De maneira que, cando eu empezo a escribir dunha maneira moi frecuente, que tardei, eu son unha escritora tardía, escribía en castelán. E minto, porque escribías en castelán con un imaginario completamente galego. O problema é que, claro, a min costábame moito traballo traducir o mundo que eu quería pintar na miña cabeza ao castelán. De maneira que era moi difícil decir hacha, porque hacha quere decir unha cousa que non ten nada que ver, ou decir, que sei eu, decir cesto, que cesto é outra cousa, depende para que sirva, e a min os cestos ali servíanme para unha cousa que non tiña nada que ver co que para que se usan os cestos cando se usan en lengua castelá. É dicir, que unha lingua é algo moito máis amplo, moito máis grande que unhas palabras, que un dicionario. Entonces eu tiña un mundo do que falar, un mundo que me servía para falar da morte, para falar do amor, para falar do medo, para falar da culpa. Para falar de todo eso eu necesitaba palabras que procedían dun dicionario castelán, pero dun mundo galego. Entón dime conta que tiña que resolver necesariamente a contradición, e un bo día dixen que iba sendo hora de perdonar, e paseime a escribir en galego, e escribí en Casa Pechada. E iso foi no ano 2006, cando eu tiña xa moitísimos anos e tiña que ter escrito moitísima obra en galego que non escribira. O problema, ou a solución do problema, ou non sei como chamarlle, é que desde que empecé a escribir en galego, non dou escrito en castelán. Acabouseme o castelán a hora de escribir. Mira que falo castelán todos os días porque vivo en Madrid, pero non me sirve. Moitas veces fago intento porque digo, en min deberían convivir as dúas linguas, porque a min tratáronme moi ben en Madrid e sempre me dixeron que lingua máis bonita, que acento máis bonito tes, non? Pero non dou escrito en castelán xa.